O tránsito de vehículos a través do mercado ambulante de Vilagarcía é unha realidade a que se terán que acostumar comerciantes e clientes. O goberno local aposta por esta medida que non gusta aos vendedores. Os comerciantes advirten que se está poñendo en risco as persoas. Nos Temor temos papeles no ayuntamiento dicindo que cando pase algo, que non é culpa nin da persona que atropelle nin do condutor, que é culpa da alcaldía, sabes? Porque vai a pasar algo e a pena é a persona que collan e a persona que colla, porque eso non é normal. Temor que haxa un atropello, que seu lógico, que vai haber atropellos, eso está claro. Non hoxe nin mañán, pero vai haber atropellos. Os vendedores tamén lamentan que se tomen estas medidas, xa que creen que o que se está a facer é dividir o mercado. Separar o mercado é cada día peor e non hai forma de que esta xente cambie, bueno, xa non podemos facer moito máis, porque ahora mesmo hai como dous mercadillos. Vehículos e para esta parte de aquí outro mercado. Os propios clientes tamén cualifican a medida como perigosa e incómoda. Peligroso e non ten ambiente, non é o que era, non é o mercado que era. Hombre, por aquí non vexo seguro, vexo máis inseguro, porque se tú cruzas tens que estar pendiente do coche, que vean, non? Outra decisión do goberno local é trasladar momentaneamente aos comerciantes á Praza da Peixería. Os vendedores refírense a nova localización como unha gaiola e lamentan que non se publicitase máis o cambio para avisar aos clientes. Sabes, horrible, mira que estamos nun sitio cerrado, que a xente pasa por fora, que non... Pero esta foi a opción que nos deron é máis alá no centro comercial, que está a 1 kilómetro do mercado, sabes? Agora mesmo sabes o que hai, non hai nada. Non sei se mellorará ou empeorará. Este traslado é momentáneo xa que unha vez humanizada a Rúa Arzobispo Lago, algúns postos mudaránse a esa nova localización, medida que tampouco gusta aos comerciantes. Podedes ver vos como está quedando aquelo e os puestos que hai aquí. Non nos vemos os puestos todos que hai para meternos ali, sabes o que che digo? Temos unha desconfianza terrible. Para min que queren desfacer o mercado. O que vexo eu, a lógica daqui, desta zona, é desfacer o mercado. Como o pueblo non se lle bote un pouco encima, desfano, pero seguro. Segundo os vendedores, Vilagarcía fai todo o contrario que o resto de concellos cos mercados ambulantes, xa que nas outras vilas intentan afastar os vehículos dos peóns. Os comerciantes tamén critican o trato recibido polo goberno local cos cambios e movimentos continuos, de aí que crean que o obxectivo é eliminar o mercado de Vilagarcía.